As súas historias poñen voz á película da miña vida. Imaxes que discorren ante os ollos que agora pecho. Podo sentila aquí comigo, contigo, e somos unha todas, mesturadas nos novelos que tecen as nosas vidas. María Besteiros tece o mito de Penélope usando fíos como a da maternidade, o feminismo, a infancia ou a identidade. As personaxes de Penélope, Telémaco e Ulises van gañando complexidade a cada páxina, vanse xuntando e separando como se fosen ondas de mar. Esta obra, Ítaca, é a primeira novela de Besteiros e con ela queda finalista dos Premios Xerais a mellor novela. A idea parte dun momento moi concreto en que estaba vivindo uns acontecementos bastante importantes a nivel tanto persoal como profesional, e no profesional estaba xusto facendo a tese. E fixen unha tese sobre as representacións da maternidade en autoras galegas. Entón, eu estaba lendo algúns artigos que falaban sobre Rosalía de Castro, intentaban explicar algunhas cousas da súa obra a partir da figura do pai, do home. Non sei por que fixen unha conexión co mito de Penélope, porque me daba a sensación un pouco como de muller definida por outros e definida a partir de outros, non? Porque é a muller de Ulises, a nai de Telémaco, e parece que non fai nada, que ela está esperando durante anos o regreso do heroe, que é quen vive aventuras, e ela queda nunha posición máis pasiva. E si que coñecía autoras que tiraran un pouco dese mito, xa lle deran outras interpretacións, e a mí interesábame centrarme no que pasaría nesa Penélope, nesa casa e ademais poñelos nunha situación límite os tres. Sabía cal era o acontecemento que quería que pasasen e sabía como quería que fose o final. Pero despois, a verdade é que deixei un pouco que fosen medrando os tres personaxes, tanto eles mesmos como van evolucionando, como na relación que van establecendo entre eles. Foron aparecendo ideas que ao principio non tiña, non? Porque eu tamén partía como, dun inicio tes como os personaxes pequeniños, sabes que fan unha cousa, pero despois foronme sorprendendo e foron medrando ao longo da novela. É que estou en fase como moi de ler eu novela curta, e ademais gústame fragmentos, non? Que non me dean unha historia seguida de principio a fin, senón que eu teña que ir como un pouco reconstruindo, recordando. Me gustaba poder escribilo desa maneira, de dar como ir dando eses cachiños e que houvese que facer certo traballo de ir recompoñendo a historia, iso sí. E claro, ten unha relación co traballo de Penélope tamén, de ir facendo tanto podemos pensar nun tecido, pero tamén a súa propia identidade. Eu son moi autoexixente, moi de autoboicotearme, entón é como teño que estar super segura dun texto para dalo por finalizado, para enviálo a algún premio, unha editorial, para que o lea outra persoa. Entón, eu tiña o texto desde había un tempo feito, pero non me atrevía, parecía como imposible de como vou enviar os premios xerais, que tolería, tal. E ao final, para min foi importante o paso dun día a dicir, sí, veña,
mándao e a ver que pasa. Por probar non perdes nada, ou non xa o tes, todo isto. A verdade é que cando vin que era finalista foi alucinante, non quedei pois completamente sorprendida e moi contenta e a vez con moita responsabilidade, porque eu sempre escribo como moi para min, eu estou ali na miña cova pechada coa miña seguridade do papel en branco e de repente ese texto xa o está lendo xente que eu non coñezo de nada, entón é como se me estivesen mirando por unha ventá cando estou na miña casa e nun momento super íntimo que para min escribir, pero claro, pois moi contenta de que, aínda que non gañou, pois o xurado decidise que quería que se publicase, entón, pois, cando me chamaron para dicirme que sí, que ia para adiante, pois super contenta, claro.